e vemos que chegan garbosos en os seus cabalos un entroido que nos emociona. Os xenerais do Ulla, que vos vou decir eu que nacín a beira do Ulla e fun tantos anos en comparsas. Isto é, amigas, amigos, tradición, é cultura, é herdanza e é emocionante que se manteña xeración tras xeración. Non deixamos que se perdan os nosos entroidos tan singulares, tan diversos, tan diferentes. Están repartindo, o alcalde de Boqueixón está repartindo filloas neste escenario porque o día 9 de marzo imos todos al Estedo a celebrar esa feira da filloa que está irmandada coa feira do cocido de Lalín. Así que xa saben, 9 de marzo, todos al Estedo a disfrutar destas magníficas filloas que estamos vendo aquí de mans do seu alcalde, do alcalde de Boqueixón. Están degustando xa aquí e agora vemos a unha representación dos xenerais da Ulla que van a dar o que se chama o atranque, que é decirse, pois, coblas uns aos outros retándose. Así que, xenerais, cando que irades? Hola. Bos días aos presentes e tamén as autoridades. Vimos do Val da Ulla e somos os generales. Traemos unha tradición de tempos ancestrales, única en Galicia na época dos carnavales. Con escarnio e con retranca medimos as nosas forzas, acompañados de moita xente que forman as nosas tropas. Hoxe vimos a Lalín a facer unha actuación e a comer un bo cocido, como manda a tradición. Aquí vos vai un exemplo do noso enfrontamento, que o público disfrute e que marche ben contento. Detentei xenerada, como chegaches a esta terra? Estás moi perdida aquí na capital do Deza. Invita unha señora alcalde, pois a unha irmandade entre o cocido e a filloa. Esto é Galicia calidade. Neso tes moita razón, non che vou a discutir, pero isto xa foi conquistado polo que tes diante de ti. Eso hai que velo, eu non che teño medo. Por algo son a generala máis temida del Estedo. O son coñecido como Tran de Boqueixón. E o que se meta comigo ten que ter moitos collóns. O can que moito ladra acaba quedando rouco. Xa verás como rematas ti de aquí adentro dun pouco. Aquí hoxe vaise liar como non estes calada. E vas volver pa'l Estedo coa cara escarallada. Ten coidado, general, non sexas tan atrevido, que vas ir para casa co caballo enrojecido. Será mellor ir marchando e poñéndolles tu fin. A ver se invita ao cocido o alcalde de Lalín. Ti tes moita cara, estás feito un bolambón. Se non invito de Lalín, que invito de Boqueixón. E se non queren invitar, que vayan a tomar viento, que metan os cartos no cu e que volvan po ayuntamiento. Voltamos a nosa terra con algo de morriña, pero non queremos partir sen decirvos unha cousiña. Non hai cocidos sen filloas, nen filloas sen cocido.
nin entroido como o galego, mundialmente coñecido. Viva a festa da filloa, viva o cocido de Lalín, viva o xeneral do Ulla, viva o que estades aquí. Atención, señores, digan todos conmigo una sola voz. Viva o excelentísimo señor Takahiro Nakamae como embaixador extraordinario de Xapón en España e pregoeiro da 57 feira do cocido de Lalín. Viva la gente en su mayor aprecio. Atención, señores y señoras, digan todos conmigo a una sola voz. Vivan todas las autoridades aquí presentes e os seus acompañantes. ¡Viva! Viva la gente que los acompaña, admira y rodea. ¡Viva! Viva la gente de su mayor aprecio. ¡Viva! Vuelvo y repito, viva a Feira do Cocido de Lalín como festa de interés turístico internacional. Viva la gente que nos acompaña, admira y rodea. ¡Viva! Viva la gente de nuestro mayor aprecio. Os xenerais da Ulla, imos lle dar un viva a eles, señoras e señores, que vivan os xenerais da Ulla! Damos un fortísimo aplauso, que se manteña o noso entroido, a nosa tradición xenerala, grazas por estar hoxe con nós, traéndonos unha tradición tan bonita, tan propia dos concellos que están á beira do río Ulla. O día 9 de marzo estaremos en Lestedo disfrutando de vos e da filloa de Lestedo. Moitísimas grazas, forte aplauso para eles.